Son Kiko Cadaval, son o director do espectáculo Auto do Castromil da compañía Producións Teatrais Excéntricas e somos os gañadores do terceiro premio do certamen de proxectos teatrais Manuel María. Estamos aquí celebrando a boa saúde deste premio que é singularísimo porque consiste en darnos aos do teatro o que máis queremos os do teatro, que é presentarnos diante do público, ter unha xira completa neste momento. Nós levamos 50 representacións do Auto do Castromil, que é unha cantidade que é difícil de chegar na Galicia, e pasamos das 40 iniciais que nos propuña o premio, pois pola boa acollida que tivo, onde aparece, por un lado, a sorpresa da riqueza, da variedade da obra de Manuel María, e, por outro lado, aparece o interés das novas xeracións. Tal como se expresa a chavalada de agora, dixeron, en canto saímos do teatro, fomos a internet para coñecer esas partes da nosa historia que non nos contaron ou que nós descoñecíamos. Esa foi unha das múltiples pretensións de Manuel María, que a parte escurecida da nosa historia saíse outra vez á luz e que eso se fixese a través do teatro, que é o que define un teatro nacional. Quero darlle os parabéns ás compañías gañadoras deste ano, que xa era admirador delas previamente, Xarope Tulú e Galeatro, e a confianza absoluta que o seu proxecto estexa liderado, dirixido por Paula Carballeira. Vai continuar a ser un éxito a iniciativa da Fundación Manuel María.